Dura derrota do Obradoiro na pista do Bilbao Basket esta mañá. Os de Moncho Fernández non entraron ben o partido, erraron os 7 primeiros tiros de 3. Malia chegar a perder de 17, refixéronse durante o segundo cuarto, cando se puxeron a só 4 puntos de distancia no marcador. Pero todo se desmoronou durante a segunda metade. O 31-11 do terceiro cuarto deixaba imposible a vitoria. Ao final, o Obradoiro caeu por 99-72. Because we are 15 now.